Así vese o colágeno de caldo de osos dentro dos botes conxelado. A grasa sube para arriba, no meu caso non a debo consumir, pero para outras persoas pode ir ben. E o colágeno que se extrae dos osos queda así de oscuriño, quedando máis claro significa que é menos concentrado, polo que hai que tomar máis cantidade. Aquí é onde se ve a diferencia do que hai que tomar entre claro e oscuro. Vaille moi ben un chorriño de limón no momento que se toma jengibre rallado e algo de pimienta negra, que según os expertos mellora a efectividade do sistema dixestivo e debe ser verdade, porque eu noto melloría, e máis das articulacións, pel, etcétera. Pero eu non receto nada. Para elo, consulten aos seus médicos. Silleda 3 de marzo do 2026, Carlos Fernando Lutier Croz.